Ola, que tal, ¿Cómo están? Una a como están? Benvidos unha semana máis a este live. Comezamos, como sempre, con saúdos a todos os que seguen este programa a través, por suposto, de Correo Televisión e de Radio Obradoiro e tamén a través do canal 27 Barmanza. Hoxe recibimos a Pilar Rojo, presidenta do Parlamento Galego. Con ele falar da legislatura que acaba de comezar e tamén da situación política en Galicia e en España. Señora Rojo, moitísimas grazas por facernos unho con a súa apretada xenda. Grazas eh, por estar con nosco. Benvida. Benvida. Pues moitísimas gracias e, sobre todo, gracias por invitarme. Repite vostede a fronte do Parlamento de Galicia, como afronta este novo mandato? Bueno, pues como afronto sempre que teño unha encomenda ou un traballo e, sobre todo, e do mesmo seito que na anterior legislatura e unha nova etapa, eu afronto con ilusión, eu afronto, co, sobre todo, con moitísimas responsabilidade, porque me parece que, bueno, que ser a presidenta do Parlamento de Galicia é unha honra É unha honra para quen como a min se dedica a política e estou moi moi agradecida eh como a sempre os meus compañeiros e o presidente e o meu grupo parlamentario porque estou convencida que se eles non me apoiarán, pois non estaría eh tampouco aquí. Dixe vostede en declaracións aos xeronistas, que quería que esta fora tamén unha legislatura de de diálogo, de concordia, non parece que vai estar moi doado, non sei se vostede consciente. Digo, bueno, o clima parece que vai ser outro. Eu sempre digo que, que me gusta a concordia e o diálogo, e de feito estamos no Parlamento, que ten que ser un pouco a cuna tamén deso. Non? E no Parlamento se debate, se chega a acordos, e, se chega a desacordos, e, bueno, pero eu sempre digo que todo eso se pode facer O, pois de moitas maneiras, eh, a mí a que me parece máis doada é da concordia, eh, pois do respecto eh, de, de que o feito de que alguén pense diferente que, que a ti non significa pois, que, que, que a súa idea se sa peor ou mellor ou que teñas que descalificar a ninguén. Entón, eu sempre digo eh, que o control parlamentario e o debate non está reñido pois, eso, co respecto ao que tes enfrente e, sobre todo, pois, coas boas formas, e, porque me parece que De pouco sirve eh, que pidamos respeto tamén ao noso traballo e á institución e aos políticos e á política se os que temos que dar exemplo que somos nós non nos respetamos a nos mesmos. Uh -huh. eh, eso é o, o desexable, en todo caso a gravidade da da situación tamén require non chegar a a consensos, non, Sale sí, como pero, están as cousas, digo. Pero que é certo que eu creo que que é perfectamente compatible, é decir, eu eu sou reivindico. Eh, o, de, o debate, reivindico pues, eh, as, as distintas posicións, nos temas, pero que eso eh, no, non ten nada que ver eh, con como se fagan. E sobre todo como vostede vendí, nun momento en que as cousas están difíciles, nun momento en que os cidadáns agardan de nos responsabilidade e agardan de nos que podamos eh, chegar a, a acordos e que podamos ser realmente ses canalizadores eh, que agardan cando votan eh, nas eleccións pois pues, eu creo eh, sinceramente que non se entendería Eh, que simplemente o Parlamento se xa un lugar onde os deputados e as deputadas se tiren os trastos á cabeza. Eu creo que temos que demostrarles que o Parlamento eh, sirve para moito, que o Parlamento representa, que o Parlamento debate e discute eh, o que realmente importa aos cidadanes e, sobre todo, que o Parlamento acorda cousas eh, que de gran trascendencia e eh, con maior consenso posible. E me parece que é un momento no que temos que dar fundamentalmente exemplo de todo iso. Sí que vai ser unha legislatura distinta anterior, porque por unha banda hai unha nova forza parlamentaria na, na Cámara, alternativa galega de esquerda, cun voceiro moi curtido nisto dos debates parlamentarios, xos Manuel Beiras, que seguro que lle vai dar algo de, de guerra, non é un pouco o esperado, e pola outra, pois está o Grupo Popular con, con máis deputados que na pasada legislatura. Non? Sí que vai notar vostede a diferencia no, no traballo diario. Bueno, a diferencia, lóxicamente, clara, porque al haber un grupo máis, tamén vai haber máis debate, no sentido de que os plenos pues, vai, van a ter máis protagonistas, eh, bueno, co que eso significa de asilidade e tamén de, de diversidade. E, bueno, eu agardo que o feito de casa un grupo máis na Cámara signifique que vai haber máis debate produtivo, que vai haber eh, pues, eh, eso máis eh, vitalidade, probablemente, máis pluralidade, porque eh, son eh, catro grupos, pero eh, agardo eh, que tamén o feito de que se san máis, pues, o mellor de tamén un certo xogo agora de, de establecer alianzas ou de establecer eh, plantexamentos nos que podan estar de acordo máis de un. ¿no? Eh, lóxicamente, o grupo mayoritario, o grupo popular, eh, ten unha maioría moi holgada, unha representación moi ampla, pero tamén eu eh, entendo que ten por unha maior responsabilidade, porque e o feito de que os galegos e as galegas lle deran esa maioría pois implica eh, que un ten que ser eh, receptivo eh, con esa maioría e por suposto entender que significa unha responsabilidade igual que a de todos na, na súa medida, pero sí que é certo eh, que o feito de ter eh, unha maioría absoluta tan holgada con 41 deputados pois vai a marcar eh, tamén o que pode ser eh, unha línea de traballo na propia Cámara. Non? neste Parlamento hai moitos debutantes, máis da metade son caras novas. No seu caso particular, vota de menos a alguén que estivera na pasada legislatura e que non este agora? Bueno, sempre se vota de menos alguén, a verdade. O que pasa que eu preferiría non decir ningún nome, porque senón posiblemente algún me, me diría. E, o sea que a mí non me votas de menos, non? A verdade é que Eh, pero tamén na oposición Si, sí, por suposto que si sí. eh, son das que eh, presumo de ter amigos en todos os sitios e me parece que eh, bueno, eh, sempre tiven creo que boa relación eh, cos compañeros e as compañeras deputadas despois lóxicamente, pois pues, un ten eh, pois pues, está máis a gusto e eh, máis afinidade con un que con outro, pero as veces tamén máis afinidade con algún da oposición que con algún do teu propio grupo, eso va tamén nos caracteres, nas ¿no? formas de ser e eu creo que, bueno votarei eh, de menos a moitos eh, a unos máis ca outros eso tamén hai que decilo pero estou convencida que al final todos os compañeros que te vas atopando no camiño deixan nun seito de dotro unha huella non? na túa vida e na túa relación de traballo e eu bueno pues eh, deseso a todos e a todas elas que lles vaya moi ben e que nunca se sabe o mellor dentro de uns anos nos podemos volver a topar en algún outro sitio ou no parlamento de Galicia non? <laughs> eso no... o digo porque bueno tamén pues, temos o exemplo como vos te de decía dun de deputado que se marcho E e volveu. Claro, aquí a vida dá moitas voltas e un nunca sabe onde uh -huh. eh que, que deparará o futuro, no uh -huh. eh, na política. En todo caso, si sí que vai haber aínda algún cambio, Hai xa catro deputados que deixan o seu escano porque se incorporan á Xunta de Galicia, con cargos que xa desempeñaran na legislatura pasada, e veremos que pasa cos conselleiros, se quedan na, na Cámara ou non. Se dependera de vostede, vostede que preferiría que seguiran sendo deputados ou non? Os conselleiros, os conselleiros. Bueno, como de min non va a depender, <laughs> eu creo que, sinceramente, calquera decisión que se atope pode ter os seus pros as suas contras. Eu entendo que será unha decisión que adoten eles co presidente e co grupo parlamentario e aquí, pois neste caso, eu creo que é unha cuestión na que eu debería de manterme a omarse porque non vai a ser en absoluto algo que dependa de min. Uh -huh. Están xa as <laughs> as polémicas, cas que, que comezou a, a legislatura, pues unha ao fío da composición da mesa da Cámara da que tanto se falou, na que están finalmente populares e socialistas, e outra tra das queixas precisamente da alternativa galega de esquerda, porque non, non lle gustaban ou, eses, esas dependencias que lles foran asignadas. Iso estás xa superado, en todo caso, como viviu sí, vos eh, Porque verdad... foi o que máis se falou inicialmente, non? Porque non parecían eran... cousas menores. Sí. Sobre todo, bueno, en principio, o tema da mesa, e eh, a mesa, eh, eu quero decir que En outras épocas hubo incluso máis que catro grupos eh solamente había dous representantes eh na mesa o Partido Socialista o Partido Popular e unha cuestión de proporcións e de maiorías en este caso incluso na mesa poderia estar os cinco eh deputados e deputadas do Partido Popular que cede eh, dous escanos porque o que pretende mantener a maioría nada máis e, e tampouco pasa nada que decir que bueno, eu comprendo que unha cousa é que un grupo quera visibilizarse na mesa do Parlamento e outra cousa é que non sexa unha mesa perfectamente lexítima de proporcional e sen ningún problema de feito foi o principio e un debate que naceu e morreu en si sí mesmo E en relación cos despachos, home, eu tamén penso que isto non é unha cuestión de gustos, eh? porque, claro, eso é como se si me di o Partido popular con 41 escanos mire presidenta como nós ahora temos unha, eh, unha maior máis eh, máis grande decidimos que donde estamos non nos gusta e que o que queremos é donde está o partido socialista que nos gusta máis porque son uns despachos máis bonitos quiero decir con esto eh, un pouco unha, unha broma eh, ben intencionada e aquí non se trata que un grupo podeda elixir o que quere aquí o que se trata é de que o parlamento te, ten que poñer a disposición dos grupos parlamentarios os espacios aceitados e os medios adecuados a súa representación. Iso non significa que alguén poda decir eu quero que estar aquí e te bastí me poño eu. É, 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 sinceramente, me parece que os grupos parlamentarios teñen que ter unha mínima estabilidade de traballo na Cámara, que non se pode, cada vez que hai eleccións, facer zafarrancho de combate e empezar a cambiar despachos e cousas, sobre todo cando non hai necesidade, porque si é certo que si non houbera máis sitio, pois pues nos teríamos que, que apretar todos de outra maneira. Pero como eu xa tiña un pouco previsto que podía entrar pues, un novo grupo, xa de ende, fai meses venimos facendo reasustes no, na propia Cámara, incluso de funcionarios que trasladamos, e polo tanto me parece que os despachos e a zona eh, que ten neste momento é unha zona que efectivamente poderá despois de que le ven un tempo de traballo, adecuala máis as súas necesidades, pero ten unha estrutura do grupo parlamentario porque aí estivo moitos anos o grupo socialista e mesmo o grupo popular, entón me parece que É unha cuestión que eu penso que está solventada e no sentido que, ademais, sí que é certo que se asustou un pouco o espacio destinado ao BNG e mesmo ao SOE, cunha sala que ora é para todos os grupos, e, e de feito, AGE ten un espacio a maiores. E, entón, me parece que, bueno, que son cuestións nas que se fala, pero eu creo sinceramente que cos asustes que o tempo e o traballo e as formas de traballar de cada quen eh, se podan facer, me parece que en canto a espacio e a superficie creo que doado e aceitao. Outro asunto, a Consellería de Facenda está a traballar arreo nos orzamentos da xunta para 2013, eh, vais a habilitar o mes de xaneiro, se está confirmado, para sí. terminar esas contas? Si, sí, a, a idea é esa, porque non hai que olvidar que cando o presidente fixou a data electoral, unha das razóns importantes era que entendía que eh, eh os presupostos, os orzamentos para o ano 2013 era máis lóxico que os fixera o goberno saído das, das urnas e por tanto eh que xa era tamén a prioridade eh no momento eh despois de coñecido o resulta electoral. E, polo tanto, eh, dadas as datas eh a pesar de que fixemos todo o máis rápido posible en relación con todas as cuestións regulamentarias que eh, que conleva un cambio de legislatura, eh pois si sí, o presuposto é eh, eh, prioritario e eh, é o primeiro que hai que facer pues, o mes de Xaneiro vai a ser un mes como calquera outro, no que eh, eu creo que vai a ser mm, especialmente intenso, porque está previsto, pues, eh, en principio, ainda que non sabemos exactamente cando se van a, a presentar a un, os, os orzamentos, eu coido que será nas próximas datas, eh, pero, bueno, está previsto que a eh, comisión, maña e de tarde, decir que vai a ser un mes de saneiro especialmente intenso. Eh, en eses orzamentos estará recollida esa reducción salarial para os deputados que equivale a esa paga extra que deixan de cobrar os empregados públicos ou ainda non se sabe? No, vamos a ver a proposta, eh, posiblemente, eh, hubo, es que se hubo traslado... moitos comentarios, eh, sí. eu creo que... Pois o aclaremos, mellón, aclaremos. No, eh, claro, eh, eh, que é tan simple como que os deputados non teñen paga extraordinaria e o que se vai a facer na nomina de decembro é eliminar o que sería a, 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 a paga extraordinaria que hipotéticamente terían, eh, eh porque é eh, no mes de decembro e con cargo os presupostos de 2012 cando se fai esa reducción. E, polo tanto, eh, se vai a facer como se lle fai aos empleados públicos do mesmo xeito. Uh -huh. Un pouco obrigado, non? Un xesto un pouco obrigado, bueno, eu creo supoño que, que entende vostede. Eu sempre digo que, que neste caso, e me parece que os deputados e as deputadas temos que dar exemplo en xeral aos representantes públicos e, ne, e neste caso concreto pois eu quero recoñecer o apoio tamén de todos os deputados e as deputadas da Cámara porque é certo que non temos paga extraordinaria e polo tanto é eh, unha maneira de contribuir cunha nómina eh, bueno, pues pois me parece que era obrigado que todo o que se, eh, polo menos no Parlamento de Galicia, cada vez que se toma unha decisión en relación cos funcionarios, leva para ella a mesma decisión cos deputados, se saboa ao mala, e me parece que todos temos que ser solidarios nos malos momentos, eh, cando as cousas eh, están complicadas, e me parece que é unha maneira de dar exemplo e, polo tanto, pues, se vai a facer, e, de feito, esta mesa do LUNS, que é a que vai a aprobar a proposta de presuposto eh, do propio Parlamento onde eh, se le ven xa as, as dúas cuestións. Uh -huh. Aposta vos tamén pola concordia, falábamos aí un momento, aposta uh -huh. tamén pola austeridade, ¿no? esa, esa palabra que puxo de moda Núñez Veijo, en... Eh, puxeronse en marcha moitas medidas de austeridade desde que vostede chegou á Cámara na, na pasada legislatura, Eu non sei se está cuantificado o que se puida forrar eh, con este tipo sí, de, de a verdade é que o cuantificamos, porque, de feito, eh, o primeiro ano que chegamos fixemos un plan de austeridade como o demandou eh un pouco pois pues, o presidente a todos os organismos e institucións ver onde podíamos aforrar porque xa estábamos a ver que efectivamente as cousas non iban a ir ben porque as cousas xa se veía eh que que estábamos en momentos complicados no so primeiro ano logramos aforrar eh en concreto 1,7 millóns de euros do propio presuposto eh, do Parlamento e, e, continuamos... No primeiro ano. Sí, E sí, sí, continuamos eh, intentando asustar, sobre todo en aquelas cosas que nos parecía que podíamos prescindir dela, sin afetar ao traballo da Cámara, pero eh, empezamos a suprimir pues, protocolos, publicidades, gastos eh, gastos de eh, regalos institucionales, eh, un, cousas que entendíamos que non estábamos para iso e que o que nos preocupaba era que a cámara poidera desenvolver o seu traballo dun xeito adecuado e dun xeito riguroso e que os deputados e as deputadas e os funcionarios poideran traballar nas mellores eh, da mellor maneira posible, pero que había unha serie de gastos que podíamos ir eliminando. En total, eh, na legislatura eh, falta por liquidar o ano 2012, que será na liquidación eh, do primeiro trimestre de 2013, pero eu agardo que cheguemos preto dos 6 millóns de euros. Ademais deso, incluída a, basada, a baixada presupostaria que fixemos cada ano. É certo que o ano pasado baixamos un 1%, pero anterior fixéramos unha baixada do 5%, un pouco máis e eh, decir que bueno, que a verdade co que o esforzo ha sido insente e eu disen que únicamente había un gasto de inversión no Parlamento, aparte do que era o traballo eh, normal dos funcionarios, non ver un pouco, bueno, quedarnos cuns mínimos para eh, poder eh, facer tamén unha parte de traballo institucional, pero sobre todo era o tema das tecnoloxías porque nos parecía que podía contribuir e eh, axudar en gran medida a que o traballo da Cámara se poidera visibilizar e, por lo tanto, esa foi a nosa aposta na pasada legislatura. E ese vai a ser un pequeno paso máis na medida das nosas posibilidades en esta, porque entendemos que é un, unha cuestión non só de traballo e de facilitar o traballo aos propios deputados e deputadas da Casa, senón aos cidadáns, porque nos vai a permitir, nos está a permitir eh, facilitar o noso traballo de cara fora, cada vez son máis os cidadáns que ven en directo a través de internet, uh -huh. por exemplo, as nosas comisións, os nosos plenos, a transparencia, a posibilidade de que, de que eh, calquera persoa pueda eh, facer comentarios á leis, a través de, de, da propia páxina da Cámara, de facer sus gestións, é decir, que nos permite unha interactividade que creo que boa para dar a coñecer eh, todo o traballo e, sobre todo, para que a xente vexa que, ademais de ter un representantes eh, lexidos polos cidadáns, que de xeito directo eh, pode facer tamén eh, propostas, escribir, eu recibo moitos correos eh, moi a e, bueno, e... A verdad que agradezo. Ciudadanos de AP. Sí, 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 eu estou na, na página como calquera deputado, calquera deputado que pinchar o nome e, e, se pode mandar de xeito directo un correo preguntando, opinando, criticando, alabando, é dicir, aquí non hai ningún tipo de traba como para poder opinar e eu agradezo pois, moitas veces eh, o sexto porque tamén hai que, que, hai que sentarse e hai que uh -huh. eh, opinar e a mí me parece que é unha maneira de participar e de darnos a coñecer importante. Está previsto que nesta legislatura se aborde a cuestión da reducción dos deputados. O propio Núñez Feijóo defendeu en moitas ocasións. Eh, dicía, non? Galicia, pode, o Parlamento pode funcionar perfectamente, pasando dos 75 actuais a 61. Está recollido así no, no, estatuto. Eu sei que non depende de vostede, pero sí que me gustaría pedir a súa opinión o respecto desta medida. Bueno, eu creo que, como vostede vendí, eh, cando se está a falar de asustar a administración pública, cando se está a falar de que temos que facer máis con menos, porque a mí non me parece unha frase, a mí me parece que esa é a realidade de Cotiá, eu creo que temos que ter todos moi claro que estamos nun momento especialmente complicado, no que creo que non podemos, den, eh, as administracións non poden costar máis eh, do, que, do que deben ao cidadán, que é o momento de ver donde eh, podemos Aquí se fala, ás veces, eu teño que decirlo, de recorte dun seito gratuito, pero sí si, si que é certo que se si nos podemos eh, coller eh, a estrutura da administración e eh, ver en que organismos o mellor se producen duplicidades, que organismo o mellor, ainda que non haxa unha duplicidade, pero pode absorber o traballo de outra. Eh, decir, cando podemos facer ese reasuste, porque estamos intentando otimizar eh, os recursos e, polo tanto, intentar que as estruturas administrativas sesan o máis asustadas posibles para que nos costen o menos posible e a meirán de parte do diñeiro ou podamos adicar a outras cousas, eu entendo que sen Cuando se fala tamén de reducir eh, concelleiros, mesmo concellos, se está potenciando e intentando pues, que haxa concellos que se podan fusionar, porque poden eh, non só abaratar costes, sino optimizar os seus propios recursos e o mellor poder acceder a, a cuestións, a fondos ou a basudas que de xeito individual polo seu tamaño non poden, Pues non entendo por que o mellor non podemos polo menos plantexar en riba da mesa, por que non podemos tamén asustar A, a os deputados. É certo que unha cámara de representación, é certo eh, que os deputados e as deputadas eh, representan ao povo galego, pero non por eso non estamos a falar de deixar o Parlamento de Galicia en 15 deputados ou en 25. Estamos a falar en estudar a posibilidade de que como O propio Estatuto de Autonomía de Galicia está a falar de que é doado un Parlamento entre 60 e 80 deputados, pois pues por que non eh, valorar esa posibilidade? De... Non sempre houve no Parlamento de Galicia 75 deputados. Eu, eu recordo que eh, 71, e penso que incluso nos inicios ahora non teño eh, a memoria moi doada, pero incluso menos, polo tanto, eu creo que sin menoscabar a representación, sin alterar esa representación cidadá e política, pues polo menos eu creo que é un tema a contemplar e a, e a colocar e a poñer en riba da mesa. A oposición di que se pode aforrar o mesmo, pero reducindo os salarios aos deputados, sen, sen reducir o seu número, senón os salarios. Bueno, o mellor é que hai que facer ambas as dúas cousas. É que, é que, claro, é que a, a, cuestión non é que diga é que cámbiame usted esta ficha pola outra, non, non, é que o mellor, o feito de plantexar en riba da mesa unha reducción de deputados teñe que levar aparellado unha reducción xeral do presuposto dos gastos porque a estrutura é diferente. Non se necesita tamén o mesmo con 75 que con 61 e o mellor é, é o momento de dicir, bueno, vamos a poñer en riba da mesa a estrutura, pero vamos a poñer tamén a retribucións, e vamos a poñer tamén que o que necesitamos en canto a custe para esta nova estrutura. Es decir, eu, eu penso que non se pode estar eh, co os ollos pechados á realidade e que as cousas eh, non son eh, sempre blancas ou negras e que e que podense modificar e que se poden analizar, e eu estou absolutamente aberta a todas estas cuestións precisamente nesta liña o Castela Mancha vanse suprimir os salarios aos deputados, van cobrar os que teñan dedicación exclusiva a partir de xaneiro. Eu creo que a vostedes a medida non lle gusta, non? De eh... que deixen de cobrar os deputados, digo, como bueno, se fai en Castela Mancha. Eh... Eh e eu creo que tamén aquí habría que matizar dúas cousas. Eu creo que un deputado o feito de que un deputado si ten dedicación exclusiva a cobre é unha garantía, é unha garantía de independencia, é unha garantía de que non está o mellor suxeito, non sei, a que a que lobbies que queren que se aprobe unha lei ou outra, quero decir, que temos exemplos moi doados noutros sitios onde eh, esa independencia non está tan garantida. Un deputado con dedicación exclusiva non pode cobrar absolutamente nada que non sexa a nómina que lle paga o Parlamento. Ni unha conferencia, nin un artículo nun periódico, nin un libro, nada, de nada, de nada. Eso é o que está establecido. Ten o resimen de incompatibilidades máis estrito que se poda dar. Outra cuestión é se si realmente queremos unha cámara só con deputados con dedicación exclusiva ou non. E eu aí, pois que quer que lle diga, eu aí penso que hai, eh, por que non, a posibilidade, que, de feito, se contempla, pero que é certo que son moi poucos os deputados, eh, por non decir prácticamente ningún, eh, na pasada legislatura creo que había dous que tiñan dedicación compartida e en profesións moi concretas, algún médico, eh, cousas moi puntuais. Pero sí que é certo que, se si o que buscamos é que as cámaras cesan a representación da sociedade civil, pois pues por que, eh, o mellor, eh, cunha dedicación exclusiva estamos eh, limitando que determinadas personas o que determinados colectivos puedan ser diputados o deputadas. Porque claro, si usted le dio mayor a un cirujano que durante cuatro años no puede operar, pues o mayor le di que claro, que él no puede renunciar. a súa profesión porque el ten que volver, sobre todo cando todos creo que estamos de acordo en que a política é algo pasaseiro, é algo temporal, que o mellor ese tempo dura 20 anos ou dura 4, pero que é unha cuestión temporal, non é unha profesión nin debe de serlo, non é un oficio, é unha rep... algún sí, eh, pero algún sí que non, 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 <laughs> pero... eu reivindico que é unha representación dos cidadáns, é un servicio público nun momento determinado da tua vida que para algúns dura máis e para outros menos. E, polo tanto, o din é que as veces se nota que hai menos e que os niveles de claro, é que é, o mellor os pues, profesionais liberais que teñen despachos, claro, é que é moi complicado, hai que ver un pouco tamén é, todo dende un punto de vista global e con perspectiva, pues, é, despachos que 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 están funcionando, que que teñen un traballo que teñan que pechar pois pues, a mellor de, de difícil despois volver a vida laboral. Quero decir que esa posibilidad, igual que eh, ten que haber representantes eu creo que de moitas profesións, aquí non se xsixe se, ser licenciado universitario ni máster investigador para poder ser deputado. Un deputado pode ser calquer cidadán eh da sociedade, pero sí que é certo que eh of, eh O feito de pedir que sean exclusivamente eh, de, diputados adicados a Cámara, pues a veces puede crear y entrar en conflicto. Y yo creo que también es un tema eh, difícil, a veces, complicado, pero a, a por arriba de la mesa, porque a mí sí me parece eh, que hay pues, limitaciones para algunos eh, trabajadores eh, que, claro, que eh, atopan difícil el no poder compatibilizar. A legislación contempla esa posibilidade, eh, pero bueno, pero que é eh, verdade que os propios partidos moitas veces as eh, existen, pues esa exclusividade que non se empredoa. Uh -huh. Bueno, outro asunto, a semana que vem celebrase o primeiro pleno primeiro pleno ordinario da, da legislatura. Vais aprobar nel, ou está previsto, aprobar a comisión, a famosa comisión de investigación sobre a fusión das caixas. Vostede que agarda desa comisión? E non lle parece como dinen algúns círculos que chega tarde a vista de como está a situación en Nova Galicia Banco? Precisamente, eu creo que o mellor é que chegaba moi cedo noutras circunstancias. A mí me parece que as cousas teñen os seus tempos, a mí me parece que, eh, ainda que non son a persoa máis aceitada para comentarlo, pero sí que é verdade que se dixo dentro do goberno por ativa e por pasiva e dentro do grupo parlamentario que todo o mundo quería saber realmente que era o que pasaba e que era o que eh, cal era a situación e cales eran eh, pues, eh, as cuestións eh, que habían pasado, que estaban a pasar nas caixas para chegar a estas situacións, pero que tamén eh, se comentaba que o mellor había que esperar un momento en que a propia Comisión de Investigación non supusese tamén unha desconfianza ou unha traba en relación eh, co que podía pasar nas propias caixas. Neste momento, eh, se entende que pode ser o momento doado para coñecer a realidade, coñecer o que pasou, parece que o tema está encauzado, encanta unha solución de viabilidade posible, e polo tanto, bueno, a mí me parece que tamén é un acto de responsabilidade nun momento determinado, co feito de que se quera crear unha comisión de investigación con todo o que implique de transparencia, que non poda supor tamén unha incertidume para posibles inversores, ou unha eh, incluso penalización engadida o feito de que xere unha desconfianza ante un proxecto que está intentando nacer e que o mellor eh, eh o máis importante é deixalo e eh, despois claro que vamos a analizar o que pasou, cl claro que é importante saber saber eh, con detalle eh, todas as circunstancias pero eu sí que estou convencida e de acordo en que ten que ser un no momento eh, aceitado e que contribuya a clarificar eh, o panorama e non a a supor tamén esa propia comisión, como eu decía, unha traba que dificulta ainda máis eh, o intento de saída a, a unha situación e a unha solución. Non bueno, máis asuntos, porque o tempo avance, eu teño máis cuestións polas que preguntarlle. Hai un ano chegaba a Moncloa Mariano Rajoy, eu sei que o coñez hai moitos anos, que ten unha relación estreita con el Te hai moito tempo. Vostede que balance fai deste, deste tempo de, de mandato complicado marcado polos recortes? Porque, porque hai que dicilo, vostede que balance fai? Lo primero que se me ocurre es intensidad, una intensidad tremenda y e un trabajo absolutamente inhumano, porque me parece que eh, a veces un di que non, que non é susto atoparse eh, nunha situación así, pero que é certo que os gobernantes non elixen o momento que se atopan para gobernar e o que é certo que o goberno de Mariano Rajoy chegou nun no peor momento eh, que podía chegar. Eh, tamén eu, eh, neste caso, eh, a mí me dá tranquilidade tranquilidade porque sé que todo que, o que sexa posible se vai a facer E porque sei que todos os que están a traballar nese goberno se están a deixar a pel e que estou convencida de que mais eh, tarde ou máis temprano eh, de feito hai algunhas cuestións que bueno, me parece que que nos deben de de dar pos pues una certa esperanza porque eu estou convencida de que todos estes esforzos e que todo este traballo eh vai a traer eh bons resultados e que va a a que podamos al final ver un futuro con otimismo que o que todos queremos en definitiva, ¿no? Uh -huh. Pero que sí que é certo que que a chegada ha sido un momento moi complicado e que ha sido un ano eu creo que de unha intensidade a todos os niveis que poucas veces recordamos, ¿no? Uh -huh. Mais asuntos de de actualidade, como se esperaba, Alfonso Rueda nomeado vicepresidente da Xunta, algo que foi interpretado en algúns círculos, sobre todo xornalísticos, en clave sucesoria. Pode ser, eh, ou crebe vostede que é Feijó, que pode ser Feijó un bo sucesor de Rajoy, e Rueda un bo sucesor de Feijó? Vamos a ver, eu creo que tanto eh el presidente Feijó como el vicepresidente Rueda son dos grandes políticos que estou convencida de que teñen moitísimo futuro e que poden ser sucesores, non sucesores, eh autar a cargos importantes porque me parece que son xente preparada e xente que teñen unha carreira por diante, eu penso que moi prometedora. E a partir de aí creo que o tempo dirá. <laughs> é a última así en clave local, este ano toca lle a vostedes en la delegada Rexia na ceremonia de translación dos restos do apóstolo que se celebra todos os anos o 30 de decembro vostede asistiu moitas veces como presidenta do Parlamento este ano ten un papel máis destacado que é a primeira vez que vai desempeñar, non? Se non me equivoco. Si, sí, o fixen solo nas na, na festas do apóstolo 95 de Na ofrenda ao apóstolo, non? Pero nunca na traslación que esta é a primeira vez. Valle pedir axuda para levar ben as rendas do Parlamento? O, pois o ainda non o pensei, pero eu creo que nestos casos sempre está ben encomendarse polo que poda pasar. <laughs> Pois, eh, moitísimas gracias por estar hoxe connosco, desechamoslle moita sorte nesta nova andaina na Cámara e que volva a visitarnos bueno, pues, cando poste de queira. Pois, moitísimas gracias por invitarme e estaré encantada de, de volver cando me invite. Moitas gracias. Moitas gracias a todos, moitas gracias por seguir un día máis o Estelae. Saben que temos nova cita con protagonista da actualidade dentro de sete días.